Casanova celebrou o seu referendo para determinar as súas alianzas para as vindeiras eleccións europeas. No referendo votaron 791 persoas, que constituen o 72,44% das persoas con dereito a voto. Dita consulta chegaba con tres opcións, das cales figuras relevantes como Xosé Manuel Beiras, Martiño Noriega ou Antón Sánchez apostaron públicamente pola primeira, que implica reeditar AGE. Esta opción foi a vencedora con 380 votos e superou por unha estreita marxe de 11 a segunda, que implica que a Nova conformaría unha coalición con forzas políticas da esquerda nacionalista das Nacións en Estado e plataformas cívico-políticas de esquerda rupturista e que tivo 369 votos. A opción terceira, a de non concorrer, tivo 37 votos. Isto parece evidenciar unha clara división de posicións na formación de Beiras, entre quen respalda concorrer coa esquerda federal e quen prefire a nacionalista. Tamén se votaba o programa de A Nova para Europa, que foi ratificado por unha ampla maioría. Estamos con Pepe Arias, membro da coordinadora de A Nova, que estivo durante as votacións na mesa, contándonos como se desenvolveu o proceso. Ben, en Compostela a participación foi ampla. A opción 1, que defendía tanto Xosé Manuel Beiras como Martiño Noriega, conseguiu un apoio moi importante. E nese sentido, pois bueno, agora estamos ás expectativas de saber o resultado nacional e, en todo caso, aceptalo e seguir traballando a favor da Fronte Ampla e da consolidación da Alternativa Galega de Esquerda. Independentemente de que sigades afondando nese traballo, sexa cal sexa a opción que saia, cal crees ti que era máis a caída? Eu fixen, asinei o manifesto 243, penso que a opción 1 era que recollía unha pregunta máis clara, que de alguna maneira podía concretar mellor a proposta de cara a permanente, bueno, pues establecer a negociacións con outras organizacións, e penso que a opción 2, no, na práctica da realidade, un cheque en blanco para poder facer moitísimas cousas, non? Penso que a opción 1, de alguna maneira, a que podía afondar no camiño iniciado co acordo de Alternativa Galega de Esquerdas, e penso que tamén é a que facía que a militancia tivera unha maior marxe para poder decidir, non? E que, de alguma maneira, que a decisión se tomara nas bases. Bueno, a liña máis oficial dicía que non era unha opción que encaixara co proxecto da organización. Que pensas? Bueno, eu no seu día fui unha das poucas persoas que de maneira, bueno, pois nos ámbitos asamblearios, bueno, pois mo puxen a ese acordo con Esquerda Unida, non? Daquela éramos moi pouquiños e agora parece que no momento no cual a Alternativa Galega de Esquerdas pois unha realidade, está consolidada ou necesitamos que se consolide como ferramenta, como fronte ampla para a transformación do noso país, bueno, pois neste momento parece que hai xente que non o ve así, pero tampouco entendo que diferencia hai entre antes e agora, non? Nese sentido penso que o coherente e o importante sería dar continuidade ao que máis de 200.000 persoas neste país refrendaron como unha acción de alternativa de cambio fronte ás políticas neoliberais do Partido Popular. Gracias, Pepe. A vos. Estamos con Antón Fente, membro de Chantada Lugo. Xa estamos aquí en pleno reconto das votacións. Contanos, Antón, como se está a desenvolver todo? Pois creo que foi unha xornada exemplar, nun proceso tamén exemplar que xa empezou moito atrás do referendo de hoxe, tanto no debate das asambleas como nunha conferencia nacional onde decidimos o programa. E, por tanto, creo que nos temos que parabenizar colectivamente tanto polo desenvolvemento da xornada como polo alto índice de participación que respalda todo este proceso e que indica tamén que a militancia ten gañas de ser protagonista e ten gañas pois, de decidir das cuestións que lle atinxen e que atinxen ao conxunto da organización. Bueno, polo momento, polos datos que se foron recibindo, parece que non hai ainda un gañador especialmente claro e que, en todo caso, pois quedan dúas posicións bastante equilibradas. Non? Isto crees que é bo ou malo? Pois teremos que ir vendo nos próximos días que reflexións hai que tomar á luz dos resultados. En todo caso, o que si se verificou é que hai dúas opcións claramente que reciben tanto unha como a outra un grande respaldo da militancia. E en función, xa digo, dos resultados, pois cada un teremos que tomar as nosas decisións individuais e colectivas a raíz da análise e do que poda derivarse dai. Fago xa a mesma pregunta que lle fixen a Pepe. Evidentemente, a militancia no seu conxunto tomará unha determinación. Cal crees ti que era a caída? Eu, particularmente, estaba a favor da opción 2, porque considero que había que seguir a aposta de formular unha frente ampla para facer o ensaio de ruptura democrática
na segunda restauración borbónica a través destas eleccións europeas. Creo que o importante en todo caso é que formúlese a alternativa que se formule, que se consiga rachar coa maioría absoluta entre a suma dos votos do Partido Popular e do PSOE, dos partidos dinásticos da segunda restauración borbónica, e creo que hai que aproveitar a presenza que poda ter a nova e o nacionalismo en Europa pois como unha caixa de resonancia e para facer traballo cos movimentos sociais e con outras forzas políticas da esquerda rupturista de toda Europa para o combate do ultraliberalismo e tamén do dereito á autodeterminación e ao dereito a decidir dos povos. Moitas gracias, Antón. A vos.